Estamos nun barrio mariñeiro, urbano, moderno e tradicional a un tempo. Diz que o Entroido é un dos sinais de identidade de Monte Alto. Sí. Hola, don Venceslao? Sí, Gripe, bajo ya. Aquí é único. É único, non hai en Coruña outro. A ver, aquí está vostede exposto no bar, non? Sí, aquí estou, mira. Este son eu, Este é o vello canzobre. O día do carnaval, isto se pone todo de negro. Sí. De un paño todo negro. Aquí se pone el féretro con la sardina. La gente viene de fiesta, viene a bailar y a beber algo. Bueno, pues mira, aquí ya tenemos a estatua de Canzobre, ¿ves? Un home que tiña unha inteligencia para isto do carnaval algo excepcional. Tranvía máis bonitiño, dixo con sorna un forasteiro, é un tranvía especial para levar porcos ao matadeiro. Foso Molina foi un dos alcaldes que lle tiña un cariño a Canzobre que era algo excepcional. Porque o alcalde Molina lle gustaba moito ir tamén de juerga. Entón lle dicía Molina a Canzobre, lle dicía, a ver, Canzobre, métete comigo, veña. E dicía el, válgame San Molinete, santiño do tulipán, si podes valerme hoxe non o deixes para mañán. Empecé a los 18 años, tuve el trío México, debuté con el famoso Sandas Bolas. Ahora 87, fixen o 18 deste mes. E con os 87 ainda ten ganas de máis Ainda Entroido. sigo e seguiremos ahora. Seguirei hasta o que poida. O máis novo da comparsa. Sigo o máis novo, exactamente. De todas as comparsas. Esta comparsa naceu dun grupo de amigos. Xemos unhos estatutos onde o artículo primeiro é que a comparsa sin viño non salía. Falamos con xente de Ourense, varios cosecheros, e nada, o viño por feito, o sea, non? Queredes mirar por organillo que é o millor integrante da comparsa. É máis el que todos nós. Isto é manual ou automático? Bueno, funciona... Atracción animal. Atracción animal, sí. Hai que darlle corda na manivela. Na manivela era dunha máquina de facer chorizos. Entonces, mira, aí está. Un amplificador. Sí. Un amplificador aí. E bueno, se lle pon o disco, se lle dá volumen aí da caña, porque claro... Enseñes os planos a ver se mañana aparecen 50 organillos por aí. Eu son o gogó, a comparsa. Son a gogó. Iso que nos importa as cancións para aí. Non hai que saber nada. Canto máis burro sexas, mellor. O que tens que moverte. Nada máis, ten marcha. E moitas ganas de divertirse. Estos son os traxes que utilizamos para o enterro da sardiña. Un ano vestímonos, o traxe era a mitade dun color amarelo e a outra mitad do de, por non chegaba a tela e tuvemos que facer recortes aí. Manolo superamos a... Cantos Manolos hai? Manolo Botana, Manolo Salinas, Manolo Zoco anda por aí, non sei onde anda. Manolo do Bombo. Os Manolos son hostia. En esta comparsa que instrumentos hai? Pois hai 4 guitarras, hai as maracas, hai a caixa, o caixón andaluz, hai o bombo, que temos aquí o Fenómeno, tocando o bombo, as turutas. Nós temos dous tipos de cancións, unhas do carnaval, que son as principales, e tamén temos unhas cancións de tasca, cando vamos tomar un viño, para non machacar sempre no mismo, tamén. Entonces, este ano temos unha de tasca, é a que vamos a
a cantar ahora, porque non queremos descubrir pois as con as que vamos a concursar, vale? Somos todos moi amiguiños, mira, director, o que compón as letras. No, eu impón. O que compón as letras Non compón, é o que está aquí precisamente porque non paga letras. Procuro non ser grosero con nadie, pero donde hai un couso onde a chantar, ali meto a letra. Onde vexo que algo... É a única forma de patalexar que temos. E cales son os temas deste ano? Un é a visita do Papa, non se podía obviar, e outra, como non, a puñetera crisis que temos. Fixe unha letra que deron de chamarlle o himno de Monte Alto, o himno oficioso de Monte Alto. Mi barrio. El barrio más elegante de Coruña, bella ciudad de cristal.